Ola, bo día. Benvidos e benvidas todos e todas a esta nova edición do podcast que imos protagonizar, polo visto. Oxe, saudar tamén moi cariñosamente e efusivamente a Xiana e a María Manuela que nos van a acompañar esta mañá, e o único que vou facer é unha breve introdución porque contamos con que elas despois xa se estendan nas preguntas que lles poidamos facer. Xiana, aparte de ser as dúas feministas, dúas mulleres que levan moi alta a bandeira do feminismo, Xiana é xornalista, produtora e compositora. Ademais de ser a cantante da banda da Loba na actualidade, tamén foi vocalista do grupo de percusión Odaico e do trío Puntadas en Fío. Estudou piano no Conservatorio de Ferrol e formouse en técnica vocal e canto con María Xosé Ladra, Ramón Bermejo e Robert Susuma. Manager de grandes artistas galegos como Monulios Dop, MJ Pérez e a propia banda da Loba. Coautora xunto co seu pai, Xosé Lastra, dos libros discos A miña primeira Rosalía e O meu primeiro Celso Emilio, publicados por Xerais. Nestes mesmos proxectos puxo a voz acompañada por María Manuela, Mini e Mero, e unha magnífica banda de músicos e músicas do país. E por se todo isto fora pouco, Xiana naceu en Caranza. María Manuela, como decíamos tamén figura do feminismo de toda a vida, é cantante, pintora e activista. Comezou a súa carreira musical en solitario coas cancións Pedro Chosco e Ana Mariña e as cantigas ao meu xeito. Con Miguel Tranquilo formou parella na vida e na música. LPs como Idioma meu, Panxoliñas, Cantigas para nenos e neneiros, Ergueremos a esperanza, Barco na alba e Imos cantar xuntos, disco de música infantil realizado en colaboración co grupo Ledicia do Colexio Manuel Mas Díaz de Caranza. No ano 1999 continuou a súa carreira en solitario cun CD dedicado ao seu home, para Miguel. Colaborou no ano 2003 na grabación do disco libro Sempre Mar, do colectivo Burla Negra, integrado no movemento Cidadán Nunca Máis. O Concello de Ferrol inclúe no seu obreiro a Rúa de Manuela e Miguel, no barrio obreiro de Recimil. Moi merecido. Como pintora participou con 5 cadros xunto a outras 7 artistas galegas no proxecto Elas, da catedrática da Lingua e Literatura Galega Aurora Marco, un libro de exposición no que se reivindica o papel das mulleres na sociedade galega, publicado no ano 2015. E por se todo isto fora pouco, María Manuela deu voz á personaxe da Aboa no filme Valentina, de Chelo Loureiro, Premio Goya 2022 á mellor película de animación. Gracias ás dúas por vir e benvidas á Piruchela. Hola. Moitas gracias, Elena, pola presentación. Sempre tendemos a dicir que é un día especial na Piruchela polas nosas invitadas, pero desta vez temos unha cousiña nova que é dúas invitadas en vez de unha, polo que o meu labor gustaríame que fose pois máis de incitar a unha conversa, que elas nos conten anécdotas, porque que hai moito que contar. O sea, non son dúas vocalistas, xa escoitamos que María Manuela é multifacética, pero Xiana tamén, ainda que sexa máis coñecida nos últimos anos por ser a vocalista da banda da Loba, non? Pero aquí hai moitísimo que contar do galego, da nosa cultura, da industria musical galega, se hai ou non hai. Entón, eu sobre todo quero que se sintan cómodas. Aquí, como xa dicimos sempre, non é un programa de promoción, non vimos a vender ningún disco. E entón queremos que o público que as coñece e que non as coñeza, pois coñeza ou recoñeza anécdotas, historias, louvemos un pouco tamén e saibamos das súas trayectorias. Así que, personalmente, moitas grazas, porque vos teño moito aprecio as dúas, que vos sentades cómodas na Piruchela é o principal objetivo. Estupendo. Pois veño. Eu se me empezo a sentir cómoda porque vexo moita xente aquí coñecida, a casi todos. E vamos a ver que sai. Moi ben. Eso non se pode recortar, non? Que falemos é fácil, xa che digo. Sí? Sí, o que é máis difícil é que esteamos caladas. Bueno, imos decía a historia, pero imos a falar de cando vos coñecestes, porque
Aquí non é un programa que forcemos hoxe a interxeracionalidade, senón que o voso trato, o voso coñecemento dunha outra, vende hai moito xa. Eu que nin me lembro. A ela non, claro. Ela desde que naceu, Claro, eu nin me que lembro era moi cando coñecín pequeniños, non? exactamente. Pero a lastra desde que empezaron os meus fillos a ir á escola, en frente da casa, xusto. E ele era o director, non? Lastra meu pai. Lastra, Xosé Lastra é o pai, pero, bueno, xa, lo conoce todo o mundo, Sí, porque aquí coñezo supoño que sí. Pero, bueno, para mí xa, eles xa non son coñecidos, son irmáns, son xente da familia, porque estuvemos con moitísimo, moi xuntos, contándonos cousas, confidencias, somos amigos de verdade. Isto ven dos tempos do Instituto Más Días, non? En Caranza. Sí. Que foi Ledicia? Que foi ese proxecto? Como xurdiu? Pois, eu penso que o das cancións. Sí. Bueno, o coro. Porque Lastra era un tolo con isto, colleu os nenos a cantar. Estaba Miguel, o pai de Migueliño, que era meu fillo. E entonces dixeron, pois veña, vamos a facer cousas, e facían cancións, e despois as presentaban Existía daquela Cantareliña. Cantareliña, eso, estamos sí. falando de o Sí. ano 80 Sí, Bueno, 80 aí non me anos. pidas, Eu empecé a cantar en Ledicia con 4 anos. E marchei con 21, creo, unha cousa así, que imagínate. Porque Cantei con eles moito. sí, porque aparte foi un grupo como que, bueno, aquí hai xente que tocou en Ledicia. Toni tocou en Ledicia e xa verás, xa me diste, mira, a idade que ten Toni, sabes? Non era un neno xa. Xa estou jubilado. E Nerea tamén cantaba en Ledicia. Digo que foi un grupo que foi cambiando moito porque en principio era un grupo formado só por nenos e nenas do colexo que cantaban e tocaban, pero despois é como que eses nenos foron medrando e moitos foron quedando, por exemplo, Xurxo, ou eu, ou miña irmá, ou Nerea. Xa participou pouco, me parece. Sí, moito menos que a Xurxo. Pero o tema é que despois éramos un grupo interxeracional tamén, porque había xente que eran exalumnos e exalumnas, sumouse xente que tampouco fora exalumna, pero que eran amigos e amigas, e entón ao final seguiu sendo como un grupo así. Eu creo que foi dos poucos grupos así, formado por nenos que fora semiprofesional ou profesional, por decirlo de alguna maneira, porque tocamos en moitísimos sitios. Fomos a Bruxelas, fomos a Rotterdam, tocamos en un montón de sitios. Entón, xa por motivos familiares, por o teu pai, estás comentando, ti xa sabías da trayectoria, porque vamos a situarnos nun contexto de compromiso claro coa Galiza, cos poetas, coa música, dende o principio, ti xa, digamos, como manchas na casa, Sí. e como sentías ti, ou que sabías ti do pasado de María Manuela, deses anos 70? Eu é que... No, todo, sí. É que eu sempre conto, aparte foi algunha charla, incluso contar isto, porque todo o mundo sabe, pensa como que eu veño do mundo do tradicional. E non, realmente, o meu contacto co tradicional empezou sendo xa máis maior, pero de nena non. Digamos que o meu contacto coa música principal ven precisamente de Mini, Mero, María Manuela e toda esa xente que para min eran referentes cando eu era nena e da canción comprometida ou de protesta. Entón eu creo que foi algo que a min persoalmente que me marcou desde moi nena e que me deu identidade desde moi nena, por decirlo de alguna maneira, porque eu medrei en Caranza, miña irmá igual, e fomos dúas nenas que falamos galego sempre, que nunca cambiamos. Como Xurxo. Claro, e eu creo que precisamente que a razón era que tiñamos moi claro por que falábamos galego. E xa desde, eu non recordo cando tomei consciencia, sabes? Eu creo que tive desde moi pequena porque nunca tiven ese... E foi por eles. Claro. Como foi? Vamos a situarnos, coido que foi nos primeiros 70, cando empezaches a cantar. Como xurdiu o de cantar e o de gravar naqueles tempos? O de gravar, Eso de referiste. É que non, é que é unha historia moi bonita. Ainda estamos na ditadura, non? Sí, pero era unha historia bonita. Cando empecé a gravar era moi nena, era moi nova, quero dicir. Tiña Anxo, o primeiro fillo, uns meses. E é que estaba na miña casa, eu tiña unha peruquería, estaba peitando unha muller, e dixo,
ai, que bonita esa canción, ai, moito me gusta que canta Alberto Cortés, pero esa voz me encanta, e era el día que me quieras, bueno, e entonces dixen, pois son eu, e dice, eres ti, e digo, pois son eu, sí, dice, pero estaba nun magnetófono desos grandes que gravara Miguel, non? Desas cosas que se van a xente que é músico, non? E entonces, alá estaba no fondo, escoitando a canción. E escoitou e dixo, pois a mí encántame. Por que non me das unha cinta? Me podes facer a mí unha cinta? E dais unha cinta feita no rollo ese. Como se chamaban os grandes? Ai, non, a mí non me preguntes, Como que aí non ese nacen. de grande. Revox. Revox. Bueno, pois fixolle unha cinta e levouna. Porque vai a vir o rapaz que ela tiña unha tenda de discos en Cordón. E entonces vai vir o rapaz de Polidor e vou ya dar. Demos ya. E a semana tiña de Polidor, me chamaron por teléfono e que me mandaban os billetes para que fora ali a presentar algunha canción que querían gravar. O sea, que foi por aí por onde empecé a gravar. Vamos a gravar, pero ainda non facíamos así moito música. E entón aí, ese momento que Pero moi bonito, Sí, ese momento que che poñen aí un contrato, unha proposta, xa é para cantar en galego, non? Ou bueno, houve sí, problemas con iso? Non, en galego. Ui, eso, xa non íbamos a gravar en castelán ni de coña, non? Pero dixemos, non, queremos gravar en galego. Digo, non hai problema, porque empezábase a facer. Claro. E eles querían ter unha referencia porque en Edisa tiñan a Xon Rubia, a todos os vocesteiros e todos, entonces aí querían tamén contrataron a Xon Rubia. E entonces pues dixeron que a gravar, esa estaba, e firmaron o primeiro contrato. Ainda non chegáramos a casa, que nos pagaron todo de ida e volta en avión, non chegáramos a casa e xa tiñamos o contrato para que o remetíamos. Es curioso, este caso de mediados dos 70, xa o comentamos algunha vez seguramente, que había como certa moda, ou este detalle que acabas de apuntar, de que unha discográfica potente, grande, quixera ter no seu catálogo algo en galego. Aí empezou, porque claro, estaba Andrés do Barro, me parece, Juan Pardo, que se podían facer o que quixeran, que coñecían a todos os poetas peleones, pero os odiaban, claro, pero os tiñan aí. E entonces, claro, querían ter unha referencia en galego, de muller, e entonces aí colleron a min. E eses tempos o que se gravaba, sobre todo, xa era sigue facendo agora mesmo, é musicar poesía. Digamos que a música en galego pop, como que ainda non había referentes de crear cancións, algún había, empezamos a ver, pero sobre todo o tema de Andrés do Barro, sí que con Xavier Alcalá e outros, pero sí que é un momento que o que daba contido ás cancións, sobre todo, era a poesía. A poesía. E ti sigues con iso. Como ves? A ver, pero creo que eran motivos tamén distintos, porque eu creo que na ditadura tamén había xente que musicaba poesía porque lle permitía dicir, porque quería dicir tamén burlando un pouco a censura e outras cousas que se o dixera mellor que as súas palabras, pois non sería posible. Collemos a Xos Afonso para cantar as cancións. Pois aí eu creo que se facía moito tamén por iso. No noso caso é un pouco distinto, porque agora pois hai outra liberdade, pero tamén é como outra, xa, bueno. No noso caso foi máis como unha maneira de acercar sobre todo a xente nova a poesía, non só a dos grandes clásicos e clásicas, sino tamén a actual, pois o mellor desde un punto un pouco de vista distinto ao que estamos acostumados a escoitar sempre a poesía desde a perspectiva de canción de autor, non? Mais de guitarra e voz, pois unha banda soa distinto, non? E musicar un pouco iso mesmo, pero de unha maneira diferente. E aproveitar a mensaxe tamén, por suposto. Eran uns momentos, falamos un pouco de moda, de querer ter unha artista galega nas discográficas. Eses finais, bueno, a morte do ditador e todo, esos anos 70 e moi primeiros 80, a música en galego había demandas, se chegou a crear o selo Ruada, que vos gravastes con Ruada. Entón, como se vivía ese momento no que había recepción coa música en galego, máis alá da xente máis militante? Como se chamaba o rapaz de Ruada? Sí, había que buscarlo, sí. No, que nos Xosé llegou... Luis Blanco. Xosé Luis
blanco. No, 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 no. O de Ruada. Perroada na tele, digo, se lo Na discográfico. radio, Que para era gravar. de Radio Nacional, que estaba en televisión. Discográfica. Ah, Ah, está. Bueno, que despois pasou que non podíamos gravar o que queríamos, entonces deixámoslo. E o de Madrid, o de Polidor, pois tamén pasou outro tanto. Quería que seguíramos grabando rollitos non ni siquiera de poesía, de populares, de todo, entonces dixemos que ese outro Que non tivesen crítica. que non, sí, que non queríamos Sí, facelo, porque e deixámoslo nós. tamén había esa parte da música en galego de finais dos 70, pois, que sei, Peta Pouco, Si, non grupos sufriron un pouco moito, máis. pero non quixemos nós Vale, sí. seguir así. Entón, logo, houve, pois, moitos anos no que non gravaste. Pois hubo bastante, sí. Bueno, estuvimos grabando hasta que morreu Miguel. Entonces gravamos xa deixamos de gravar, gravamos con Xana os libros disco, Xana e... Iso sí que sempre Mineiro e todo tivo eso. aceptación os dos libros infantís en galego, non? Eso Pero non sempre. eran infantis. No. Bueno, Non tiñan nada de infantil. No, O de que César estaban Emilio con e Mel, Rosalía. Rosalía e César Emilio, sí. César Emilio. Logo, estes anos no que a música en galego pois, estaba un pouco agochada, e chegou un momento no que outra vez se puso como de moda, non? E había un selo do Morrazo, do Fol, e aí se propuxo, pois, como foi aquilo de gravar para do Fol o disco para Miguel? Supoño que hubo xente que dixo, pois, esta muller ten que regresar, ten que gravar un disco. Como surgiu ese disco? Pois ese que queríamos gravar un disco, porque claro, ele ainda estaban facendo, estaba vivo, me parece, aí Miguel. Cando empezarades, creo que Cando sí. estábamos grabando, sí. Pero despois xa quedou aí a cousa, xa nin tuvo demasiada repercusión. Sí, porque foi un disco que a moita xente que empezou a escoitar música en galego, pois un disco que saiu nos 99, coido que foi, a finais do século pasado, pois sí que foi unha forma de... Hai 30 anos, hai 30 Claro, anos. foi unha Eso me forma parece de... que non falo de min. Foi unha forma de reivindicar a túa figura. E logo xa pusimos a... Querías solapar, dixeches que ibas a falar moito máis, Máis, falei pouco. Sí, no. É que as datas son para min... Nunca sou, non sei. As datas que non me acordo de nada. Teño que chamar a Porto a Xurxo para que me diga. Xurxo, non sei que... Estou nunha entrevista, teño que chamar a Xurxo. Ahora non vou chamar, que non nada. Pero sí. O teu fillo músico... Claro, despois estuve cantando, pois moito tempo, con Xurxo. E a banda de seus amigos, Manolo e Pepiño do Pico, que son meus irmáns. E, bueno, moita xente. Cantei moitas veces con Bacallao tamén, que ainda seguimos facendo, nos entendemos ben. Pero sí, eu non paro de cantar. A min é que xa non me levan porque, claro, a señora xa é maior, xa non enseña cousas que non... E entonces, claro, pero a voz me está respetando moito. Bueno, ainda que este momento que estamos vivindo agora da música galega, así que hai que dicilo sempre que hai un pouco de idadismo, non? É moito, hombre. Pero sí que en máis ocasión, digamos que a xeración intermedia, a das uxías, pois sí que te convida para espectáculos. Sí, sempre me convida para... bueno, tamén cando cadra, me convida moita xente, non? Pero, porque podo cantar. Sí. A mellor dentro de 5 meses non, pero ahora mismo estou... Coa banda da Loba tamén cantou. Tamén cantei, sí. O sea, normalmente cando ven un artista en galego a Ferrol, Sí, pues levantan o teléfono un cariño, sí. e ti encantada de ir ao a facer Fofe. unha colaboración. Ti no Fofe estás cómoda. No, como na miña casa. Sí. Ora, como se escoita o de Caranza, o auditorio, eche moito. Aí unha persoa soa cantando medianamente ben. Bueno, a primeira vez que fun aí, estaba aí no Arteta. E nos deron aquí diante de todo na esquina. E dixemos, non vamos a escoitar nada. Se puxo a cantar, se escoitaba respirar. E que era unha maravilla. Así que estou desando ir aí. E como vedes así, tamén vamos a ver a comparar a visión que ten Xana da industria actual, porque daquela
o de gravar en galego, que o galego soase nas emisoras, era un pouco anecdótico, non? Agora nas emisoras sigue sendo anecdótico, pero bueno, temos as redes sociais e demais. Como ves agora que o galego non estea restringido a un estilo de música? Agora se canta en galego un mogollón de estilos, e antes isto era impensable. Como sigues escoitando cousas Me parece moi ben. e sigues escoitando música en galego? Sí, bueno, sobre todo os amigos, claro. Os que máis coñezo, non? Pero a mí me parece maravilloso. A mí, cando escoito cantar unha canción miña, sexa como sexa, me chifla. Me parece maravilloso que alguén queira facelo. Cando o Martín Codas, que aínda estou cabreada con Martín Codas tamén agora. Bueno, non dixemos que tiveses que non dixemos que pero houve vou dicir por qué. premio honorífico. Porque era o COVID. E colleronme, como era a señora máis maior que estaba ali, de todos os que deron un boneco, pois me levaban para un sitio, me levaban para outro. E cando me tocou que cantaron a miña canción, o grupiño que estaba ali, que non o puiden escoitar, non souben nunca máis. Pois xa, eso que hai que protestar. Non, a mí se me debe un mantiscodas de... Porque eu non disfrutei eso, non máis que... Hai que repetir a gala. Estaba mi cara a mí e resulta que non me enterei, porque me levaban para aquí para lá con un medo para que... Non me deixaban tocar os bonecos, non máis estaba aquel, non o collía. Foi horroroso. Bueno, para situarnos un pouco, os premios Martín Codas da música, nunha edición, María Manuela merecidamente recibiu o galardón honorífico, e Xiana, e aí xa empezamos a falar da multifaceta de Xiana tamén. Daquela era a señora presidenta. Era a señora presidenta da directiva de músicas ao vivo. Entón, estás metidísima no tema da industria. Sí, agora xa saímos un pouco, pero ata agora sí. Sí, non sei por onde empezar por Xiana agora mesmo, porque vamos a empezar un pouco coa faceta musical, sobre todo. Cando empezaches sería con puntadas en fío, cando empezou a cousa un pouco a ir en serio, en canto a formar unha banda? En formar unha banda, sí, pero eu creo que cando vin como a posibilidade de tomar a música un pouco máis en serio do que tomaba ata ese momento, digamos, máis que un hobby, un pasatempo, eu creo que xa foi con o Daico. Porque me chaman, eu coñecer a Juan, que é así a persoa que leva o grupo, había xa bastante tempo cando empezara a estudar, o sea que de moi nova, e despois no 2009 como que nos reatopamos, estaban eles tocando no Festival de Ortigueira e xusto tiñan un espectáculo que tiña a voz, de feito cantaron a canción Wall con eles gravara. Entón, nada, convenceume, díxome, pois vente que a facer a xira con nós, tal, e empecé a tocar con eles, e a verdade é que foi a primeira vez que realmente que me vin así como nun escenario eu soa e cantando como solista, e aparte que tamén viaxamos moitísimos, tocamos en festivais en Eslovenia, en un montón de sitios. E entón foi como a miña experiencia así inicial de como música profesional. E como surgiu un proxecto que aquí María Manuela tamén terá que opinar, porque a túa situación mulleres erades vocalistas aquela, e xa está. Xiana colle en 2015-2016 e monta unha banda só de mulleres, a banda da Loba. Impensable, non? Sí, é verdade. Porque, bueno, eu nunca me sentí unha vocalista, cando me decían me enfadaba, non? Porque eu son unha cantora de interpretar unha canción, o poema que sexa. Pero ti tamén compoñías, ademais. E compoño e todo. Pero eso, chamarme vocalista como as señoras que cantaban ali na festa, o día da festa, pois non me parecía ben. Non me parecía ben, porque traballábamoslo moito. Non sei o que traballan elas, pobriñas, que tamén me parece ben. Eu me tumbaba, estábamos na cama en Bemantes, e dice Miguel, mira, aí está a tua irmá. Digo, que irmá? Dice, estaba cantando unha rapaza que se escoitaba da festa que estaba ali en Bemantes, habemos de Leviana, igualiño que se fora eu. Igualiño. E entonces, claro, non era mesmo porque eu facía versións. Ela era a primeira que a cantaba, así que... A primeira. A primeira. Non, pero é que é igualito, maravilla, pero bueno. Que non me gustou, o de vocalista non me gustou. A ver, é un desprecio que sempre houve, é como se cantas, parece que non faz nada máis que cantar, e faz moitas máis cousas, evidentemente. Sufrías daquela, xa me teñen comentado, de ser a muller
que vai cos homes a tocar. Ai, sí, Había tamén. tiveches algunha situación así Sí, bastante... porque pequena, tiña como 15 anos. Fun a cantar unha tempada, pero moi pequeniña, iba ca miña boa, sempre, agarrada así ca corda, e entonces cantaba nunha que chamaba, que estaba Eladio, ai Dios mío, non me acordo como se chama, unha orquesta, Sí. me levaban a cantar. Eu ensayaba con eles, estaban todos os homes, as mulleres de todos eles, porque eran aínda novos, claro, eu era unha neniña de 15 anos, e eles estaban todos, me cuidaban como se fora a súa filla todos, pero as mulleres estaban cabreadísimas, moi cabreadas. Durou pouco, porque non aguantamos semellante presión. Non durou moito. Bueno, entón agora situámonos moitos anos despois, Xiana decide crear, ou como se ordea a idea da Banda da Loba? Tiñas na cabeza que tiñan que ser só mulleres? Sí e non, foi tamén un pouco casualidade, pero sí que é certo que no panorama musical galego daquele momento non había prácticamente fora do tradi, que dentro do tradi sí que había máis grupos formados por mulleres, pero digamos facendo outros estilos musicais non. Parecíanos importante tamén crear referentes para as rapazas novas que viñeran detrás, e entón pues, sí que o intentamos, foi evidentemente non foi buscado, pero foi un pouco iso pola necesidade, e aparte eu daquela xa tiña a produtora, que eso tamén foi algo clave para tomar ese tipo de decisións, porque eu, onde si notei moito machismo, non foi tanto entre os componentes das bandas, sino na industria en xeral. É como que se és unha muller que és produtora e és un pouco como a que manda nese momento, non lles gusta demasiado. E eu, como teño bastante xenio, que me coñece sabe, pois entón, bueno, tiven así os meus momentos. Claro, tamén era impensable naqueles momentos que gravaba discos María Manuela que houvese tantas mulleres formadas musicalmente como temos agora. Eso tamén é unha... Ahora é maravilloso, porque todo o Porque mundo incluso está moi os homes, formado, claro. a maioría dos homes tamén eran autodidactas, pero tiñan, vamos a totalmente. decir, un tempo para tocar e ensayar que as mulleres non lles estaba permitido, digamos, non? Entón, esta xeración sí que ven formalísima. Bueno, e outra cousa que eu estou totalmente de acordo que dixo un compañeiro que se chama Zapa un día, que é que haberá igualdade o día que unhas mulleres poden subir a un escenario, tocar mal ou cantar mal e que non sexan criticadas, igual que pasa cos homes, que hai grupos que tocan fatal e cantan fatal, e aí están e a todo mundo lle gusta, sabes? E se faz eso sendo muller, madre mía, prepárate. Estamos no concepto ese de que tens que demostrar o doble ou o triple. Totalmente, vamos, eso... E aparte que se sorprende, porque nos temos pasado moitas veces o mellor ir a unha sala, cando fixemos, por exemplo, o circuito de girando por salas, que tocamos en 6 ou 7 salas así en diferentes puntos de España, era como que acababas de tocar e decían, pues sonais bien. E eu dicía, bueno, pois moitas grazas, sabes, como que pues vimos a tocar, será por algo, sabes, pero, sabes, pues sonais moi bien, e digo, bueno, pues isto dirán yo ao resto, sabes, non creo. Hai ese tipo de cousas que dis, madre mía. Bueno, ahora que vamos a aproveitar, perdoade que ande cambiando de tema continuamente, pero es que ahora que dixeches o de xirando por salas, bueno, unhas subvencións do Ministerio e tal, como é a recepción do galego? Moi boa. Verdade? Fora. Sí, super boa. O sea, eu foi das mellores experiencias a nivel musical da miña vida. Porque vías realmente que lles importa un pito que cantes en galego, o sea, que lles gusta, de feito entenden perfectamente a mensaxe que queres transmitir, e cantaban en galego, o sea, en Sevilla e onde fose, sin ningún problema, vamos. O sea, as barreiras poñémolos nós, non as pon a xente fora, se te escoita. Iso é así. Bueno, de feito nos pasa con músicos de fora, non? Sí, o sea, claro, tamén. Eu iba moi acongojada para que cantamos en Granada, parece, co grupo, bueno, as cancións do grupo de Cantar en Liña, que gravei no disco, e eran 2, 3, bueno, todo o mundo, as tres comadres que querían a letra, que querían cantar comigo a canción, e a Santa Luz con moitísimo medo de estes van botar fora, van a estar aí, sabe Dios, irán a fumar, me deixan só, foi maravilloso, mellor en moitos sitios de por aquí, precioso. Bueno, dicías hai un cachiño o da produtora, foi antes a produtora que a Banda da Loba.
a túa formación ten que ver con, bueno, con comunicación audiovisual... A miña formación é así un pouco... Eu fixen xornalismo e comunicación audiovisual. Montamos a produtora con dous compañeiros que de feito seguen agora coa produtora, Adrián e Elena, e comezou un pouco enfocada máis a audiovisual, porque foi o que estudáramos os tres. O que pasa que despois o da produción musical veu por necesidade, porque realmente non había industria musical, non había moitas produtoras, e entón non había tampouco xente que levara grupos. E eu fixenme produtora para levarme a min mesma, basicamente. Eu fun aprendendo pola miña banda, o sea, polos proxectos que eu ia facendo. E despois os colegas ian me dicindo, ai, pois mira, de paso que faz pa ti, por que non nos botas un cable a nós? E foi así. E, de feito, un dos primeiros grupos que levei foi a Tanxugueiras. Sí, tamén ataches unha das preguntas. Pois este disco que, bueno, antes da charla, saiu o tema. Este disco vai facer 10 anos. 10 anos, sí. O primeiro disco da banda da Loba, unha cosa... 10 anos. Unha cousa tola, Sí, estamos vivindo. E o que decían elas, pois mira, a Tanxugueiras, o primeiro disco que gravaron, foi, non sei se 2 anos despois. Sí. O primeiro disco de Tanxugueiras saiu con, que non dixemos o nome todavía, 6 Pés. Sí, 6 Pés. E 6 Pés segue bastante en forma porque está Mondra, por exemplo. Mondra, sí. Mondra é o, digamos, agora o... Mondra foi o último artista que deixei aí antes de marchar. Bueno, ten oído. Sí. Sí, a Mondra ainda vi onte con De Vacas actuando. Outros que me encantan. Gustache? As vacas, De son Vacas tamén. maravillosas. Sí. Pois, vamos a meter a cuña aquí, se podeis ir a ver o novo espectáculo de Vacas, demostrar que cando, e aquí me corrixe se queres, que cando hai un pouco de atención, mimo e cuidado e se poñen os recursos, a produción musical galega é estupenda. Onte había musicazos. É unha mistura de inteligencia, de bo gusto, de maravilloso. A ver, son as mellores, son moi simpáticas. Aquela de Despacito foi moito. Bueno, debe ser o primeiro podcast que falamos un pouco de outros artistas que vos gustan, non? Que estamos ben? Entón, temos a De Vacas, temos a Banda da Loba, que outros artistas así galegos? Xaquín, tamén gostame Xaquín. Xavier Díaz, moitísimo, perdona, me historia. Claro, Joaquín Díaz é Sí, xa sei. Xavier, me encanta, Guadi, bueno, o que fan aquí bueno, esta Uxía Pedreira está facendo un espectáculo tremenda, o sea, me encanta, a xente boa de Galicia me encanta, sei que hai moita, pois todos me gustan, pero non sei nomear todos, non podo. Porque non me acordo dos meus. A ver, a música galega... As neuronas non van... Eu creo que hai moita calidade. Hai moita calidade, penso que sí. E moita diversidade, aínda que non chegue... Que pasa? Igual. Pois quero mandar unha mensaxe afectuosa para as miñas amigas Mari Manuel e Xiana, as que quero, admiro, e además que somos norteñas de Ferrolterra, as tres. Nada, que estou encantada que estedes aí na Piruchela, dándome o relevo do día anterior. Unha aperta moi forte para as dúas, admiro-vos moito. Igualmente, guapa. Ai, xa me lle pensei que estaba non está aí. Bueno, estuvo moi ben, non? Bueno, xa que mencionaste... Sí, a ver, que Guadi é unha maravilla, o sea, non só a nivel artístico, senón sempre digo que Guadi é un tesouro tamén a nivel persoal, porque é un pouco como o pegamento que xunta a moita xente no mundo da música. É así, porque todo o mundo se leva ben con Guadi, e todo o mundo fala con Guadi, de todo, o sea, é como unha persoa que aglutina e que dá bo rollo, o sea, eu son moi fan. E aquilo que fixéramos de son delas de tanto, todas as mulleres xuntas, tamén voulle mandar bico a Pilocha. A nosa querida Pilocha. A Pilocha é outro nome que poderíamos aí traer a Onda Piruchela. A industria, como ves a industria galega, como ves o tema agora? Porque estamos vivindo un momento no que se repite moitísimo esta frase de estamos no mellor momento da música galega. Estamos noutro bon momento da música galega. O mellor... E tamén depende de que lle chames bo. Exacto. Por aí van os tiros. Claro.
eu creo que sí que é bo no sentido de que hai moitas bandas que consiguen sair, no? Que conseguiron por romper esa barreira, que se escoitan fora, que tocan moito fora e demais, e eso está moi ben, porque o galego chega a outros lugares aos que non estaba chegando, pero por outro lado, para min, ao nivel da industria musical galega en concreto, non está sendo moi positivo no sentido de que está moi polarizado, eu diría que máis ca nunca. Sí. Porque é moi difícil que haxa un equilibrio dentro da industria cando hai grupos que ademais están saindo sobre todo porque teñen apoios de empresas que teñen patas fora de Galicia, ¿no? Por eso consiguen dar ese salto. E despois que o resto das bandas, que son moitísimas, que temos aquí moitísimas bandas que ninguén coñece, porque non atopan os espazos para tocar, precisamente porque sempre están tocando as mesmas 5, 6, 7. Se contratase sobre seguro, ¿no? A Claro. banda que xa sabes que vai levar xente. Claro, o que pasa que así o que faz, eu entendo, desde o punto de vista empresarial, Sí. pois evidentemente vas levar a unha banda que sabes que che vai traer xente, ten todo o sentido do mundo. O que pasa que se non lle das espazo a outros grupos para ser coñecidos e poder chegar á xente, nunca o van poder facer. Porque aparte non temos nin medios de comunicación que divulguen, algún sí, pero digo, por exemplo, a CRTVG. E os que divulgan pois son precisamente eses, non? Os que máis saben. Non hai acceso a chegar, por exemplo, chegas a Radio 3 e tes eses apoios dos que falabas, senón é imposible, o sea, que te saquen para nada nas emisoras nacionais. E entón, ao final, pois eu o que vexo é que hai moita xente que está tirando a toalla, porque é imposible Vivir. facer un grupo de música dá moito traballo, tes que compoñer, tes que gravar, tes que ensaiar. Falaba antes con Toni que se ve o bonito de cando estás nun escenario e entón a xente di, mira, estes que ben viven, sabes, agora cobran por tocar este día, pero que se realmente botas contas do que gastas, de que inviertes ti realmente nesa banda, vamos, as contas saen en negativo no 99% das ocasións. E dá moito traballo e entón, claro, estar picando pedra durante todo o ano para despois facer 2 concertos, pois eu entendo que é bastante desalentador. Pero visto desde fora está clarísimo que se están investindo cartos públicos a mancheas, Sí. pero o primeiro que se pensa é que o pastel, porque o pastel non está ben repartido. Non. Quitar... Bueno, pero aparte os cartos públicos van máis a festivais e cousas así. Entón, xa mesturamos un pouco cultura e espectáculo no peor sentido das dúas, Claro. da palabra espectáculo, digamos. E todos sabemos o que fan eses festivais. O sea, por exemplo, que os grupos galegos, podo dicir nomes. Sí. Por exemplo, Son do Camiño, os grupos galegos que levan, non sei que sexan, así algún moi punteiro ou algo así, métente nuns horarios terribles a las 3 da tarde, ten pasado, e isto eu sei no de primeira man, de grupos galegos que estaban tocando sen abrir as portas, aínda, que a xente fora. Simplemente para sair no cartel e dicir, Porque oye, que estes sí que aí, vamos. pero aínda nin abrir as portas. E despois un festival como Son do Camiño, que a pasta que leva da Xunta e que a pasta que manexa, o sea, ata nós, por exemplo, que somos un grupo que non temos un caché para nada desmesurado, pero para nada, pois hai 2 anos querían nos pagar, non sei se era a metade. Ou menos da metade, incluso, e non fomos. E isto vou dicir aquí públicamente por primeira vez, pero cando lles dixemos que non íamos, sabedes cal foi a resposta? Home, que lles daba pena, pero por outro lado, que por fin había un grupo con principios. Bueno, creo que O sea, que xa vemos que bueno, que hai moito fogo de artificio e sobre todo que non hai un plan de aproveitar. Sempre é necesario que haxa como 4 ou 5 nomes coñecidos que tiren do resto da industria dos grupos, pero que soen en algún sitio, que haxa divulgación, Claro. que se fomente, que se apoie a cultura de sala, por exemplo. Porque tamén hai casos de grupos que pasaron do local de ensayo ou do salón de casa a tocar en salas en festivais. Sí. O que me parece unha realidade. O sea, non... Pero porque hoxe en día, como case todo se vende nas plataformas digitais, pois se tes a sorte de encaixar como nese tipo de música que agora se quere incentivar e tes o apoio pois, desta empresa, por exemplo, que é a que máis traballa aquí en Galicia, que todos sabemos que é, pois claro,
quen compite con iso? O sea, nós subimos as nosas cancións a plataformas, gravamos os nosos discos. Si tes unha empresa detrás, desde que antes de sair, que che vai pagar o disco, que vai pagar a campaña de comunicación, que vai pagar a plataformas para que esteas ben situado, como vas a sair? Pois como un cañón. Fagas o que fagas, o que dá igual. Eu agora son profe, e entón investigo moito tamén entre o meu alumnado como chega a música en galego, se chega. E a maneira que ten de chegar a música en galego nunca é en directo, o sea, é o que lle sae no Spotify. E, por exemplo, todos coñecen a The Rapans. Todos. Porque lle sae. Ou a Fillas, porque lle sae. E entón, a esos grupos coñécenos, pero non é unha cuestión de que os foran ver, e que os escoitaran en directo, e que os escoitan no Spotify. Bueno, eu non vou dar así nomes, pero sí que hai... No, pero eu non o digo por eles, por eles non, en negativo. dentro de 2 anos claro, podría ser outro nome. Eu digo pola industria, que eles, aparte, levome super ben con todos eles. Pero digo que, evidentemente, é un apoio que tes que non ten o resto. Sí, un caso curioso para os que somos un pouco da bella escola, no ver que unha banda que de repente non sabes nada dela, pois enche a Capitol, supostamente, enche a Capitol 2 noites. E ti sin saber nada dela, non? Entón hai como unha especie de realidade entre o que se coce e o que chega a xente a través das redes. E iso sempre houve un pouco, porque tamén é irreal, por exemplo, o circuito de festivais. Sí, bueno. Claro, eu sempre digo, hai grupos que só tocan en festis, e esas bandas realmente non teñen nunca a posibilidade de medir cal é o seu público, realmente. Só ten os datos de plataformas, pero no festi van te ver a ti e van a ver a 70 máis. O sea, é raro que nun festi non teña xente. Sí. O tema é cando te expós a facer, pois eso, unha xira de salas pequenas, ou cando vas tocar cos Pedriños de abaixo un verán, sabes? Pois aí é onde ves máis ou menos, pois si tes xente que te ven ver, ou se non, pero hai xente que nunca ten ese contacto. Pero eso desde sempre. Xa. Porque son circuitos moi distintos. Vamos a aproveitar aquí que xa tivemos agora este momento de análise da industria musical. Vai haber 10º aniversario da banda da Loba. Vai haber. Xa temos outra primicia. Non sei que, pero algo verá. Algo verá. Son 4 ou 5 discos xa. 5. Bueno, 4 discos e un EP. E un EP, que non teño EP, por favor. Que é eso? Pois creo que está esgotado. EP. Un EP con vende un antes. disco máis pequeno, con menos cancións. Claro, había o single que eran 2. Ves? Xa non E cheguei o aí. EP son 4. Sí. Está moi ben, porque escoitar aí 10 cancións de se non che gusta, é máis Efectivamente. unha canción. É mellor escoitar a 4 e Moito se non che mellor. gusta, E incluso 2. Vamos pegar un cambio que me parece super interesante. Que é o de poñer voz nunha película. Como foi iso? Que bonito. Que bonito. Bueno, no audiovisual pasa o mesmo. Sí. Hai que levar xente moi coñecida. E eu, para nada, era moi coñecida no mundo onde se vai poñer unha película. Solamente non era só para Galicia. Pero Chelo é amiga miña, claro. E dixe, a ver, que estás de cumpleaños, queres un regaliño? E dixe, pois sí. Dice, mira, queres ser a boa de Valentina, que estou preparando unha película e tal. E dixenlle, a quen hai que matar? Sí que se vou. E ala, pum. Estamos falando de Chelo Loureiro. Chelo Loureiro. E entonces me dixo, pois fai a canción da boa de Valentina, que é cantante, e tal. Dixen, pois moi ben, así, entre lírico e entre, non sei. E digo, bueno, vale. E me deu a letra, que fixo ela a letra, e fixen a canción, xa pola tarde xa demandei. E dixo, pois pareceme moi ben. Entonces empezamos a preparar. E tamén falei, porque era a boa da nena, eu. Sí. Mira, con 8 persoas ali, dicíndome o que tiña que facer e non me saía. Parecía que, ai, miña nena, porque claro, dice, dillo como se lle dires a tua neta. Digo, a miña neta, lle digo, collo, bueno, foi horroroso, toda a xente, pero en cambio o da canción, pois sí, claro. A canción, claro, estabas cómoda. Pero ao final saiu, que Se non saiu dou fe, que eu vi. Estaba con Nani, estaba Chelo, estaba a filla de Chelo, a Lúa, que nos estaba ensinando todo, a todos e tal. Onde grabastes isto? No estudio de Nani. No estudio de Nani, na Coruña. Na Coruña, sí. Pero foi tan bonito, o maravilloso foi cando estaba no cine
e estaba esperando como unha tola que aparecer a miña voz por ali cantando a canción por ali arriba, mentras que eles estaban no barco, e bueno, foi impresionante. Nunha película, pues me parece moi ben, o pasamos moi ben, tivemos moitas festas bueno, levábamos cousas cada un para comer ali, pasámoslo bomba con... De festis non fuches de galas destas de festival, De festis non, que va, eso cócese despois en Madrid, nos chismes, bueno, non vamos. Pero ela houbera gustado que fora, pero non fomos. E que se pareceu a ti cando viches a colaboración de... A min gustoume moito. Sí, non? Non me escoitaches? Sí, claro. Que como non te vou escoitar? Todo se pode... Aparte é unha peli moi bonita que transmite uns valores moi bonitos, Claro, entón... eso sí, pero quero dicir que todo se pode mellorar, pero estou contenta, porque pasei ben e foi unha Está moi experiencia ben. moi chula. Moi chula. Está moi ben. E falabas de estudios agora, a banda da Loba grava sempre Con Anita. con Arturo Con Arturo Vaquero, sí. en Abrigueiro, en estudios. Que Que tenes nos así? levamos ben. Básicamente. A ver, xa temos moita confianza. O levar tanto tempo ali, entón é como gravar na túa casa, prácticamente, co teu colega ali. Sí. Aparte, Arturo é moi cercano, xa nos coñece e danos a súa opinión directa. De feito, é graciosísimo, porque sempre nos di e lo siguiente que va a ser un country, e efectivamente, o mellor, sabes? E entón sempre nos di Mima, es que vosotras estáis fuerísima. Y estáis fuerísima de lo que se lleva, pero por eso vuestra música perdurará. E salta cosas así, sabes? E dices, bueno. É moi gracioso, Arturo, verdad? E, bueno, ao mesmo tempo hai moita xente que pode ou que quere cambiar de produtor por darlle un aire diferente á súa música ou algo. Sabes que pasa? Se hai Que as nos... cosillas moi claras ali. É que nós casi producimos nós. O sea, Arturo sí que nos dá como a súa visión sobre certas, pero que nós temos un xeito de traballar que é un pouco como a inversa do que se fai agora mesmo, que vas cunha idea e produces no estudo, non? É o que se fai agora. Casi todo o mundo. Tamén eu creo desde que se traballa máis con bases e cousas así porque é moito máis fácil. Se fora con instrumentos xa é outra cuestión. Pero non sei como que chegamos ao estudio xa co arranxo super pechado. Entón, nos gravamos e despois o que podemos facer ali son pequenos cambios, pois mira, ao mellor isto aquí, esta guitarra en vez de isto xusto, pois queda mellor facer isto, porque pelexa menos co que fai o violín ou o que sexa, pero digamos que el fai pequenas aportacións, pero que prácticamente producimos, o sea, levamos xa todo nos producido. Bueno, supoño que é totalmente intencionado o traballo das letras da banda da Loba ten un alto componente feminista. Sí, bueno, non sou feminista. Compromiso social, sí, en xeral. En xeral, sí, evidentemente. É a propósito. É a propósito. O que sí que é certo, que ainda falamos aí pouco, é que a veces somos como excesivamente literarias ou metafóricas. Entón hai xente que hai veces que nos pregunta, tedes algunha canción que fale sobre isto? E dicimos, temos 10, sabes, o mellor que falan diso, pero é como que tes que escoitalas e prestar atención, sabes, non é a típica mensaxe, sí que temos algunha fábrica de luz ou tal, non é que teña unha letra super complexa, pero hai outros que sí, que son como máis... E ese obxectivo que falabas ao principio de que o feito de que a banda da Loba sexan todo mulleres, que tamén queríades influir nas novas xeracións e tal, tivestes algún tipo de retroalimentación ao respecto? Notades que a cativería son todas as rapazas? De feito, nos nosos concertos hai ou xente así máis maior, diría que, bueno, igual un pouco máis novo que a mí, pero dai para arriba, e despois moitos nenos e moitas nenas. Porque tamén é certo que invertimos moito tempo nos centros educativos. De feito, sempre intentamos sacar cousas nas letras, por exemplo, mandámolas aos centros. Cando foi o de Xela sacamos o EP, fixemos unha xira e demais, pero, por exemplo, con Luisa Villalta incluso fixemos materiais didácticos para todos os niveis educativos e mandámolos, o sea, colgámolos na web de maneira gratuita e aberta para que os collese quen quixese. Pero eso, desde primaria ata segundo bacharelato, fixemos, que nos deu un traballo. E aparte, tanto de música como de galego, porque como eu son profe de galego e as outras son de música, pois fixemos das dúas cousas. E notades aí que na adolescencia pois un pouco perdemos
pasaba máis hai unha década, por exemplo, os libros infantís en Galicia era unha industria de música infantil potentísima, tamén un pouco inflada, pero os produtos eran de moitísima calidade, non tiña nada que ver con cantajuegos, tiña unha mensaxe moi bonita, e se queixaban moitos músicos e profesores, me comentaban que chegaba un momento como que se perdía na adolescencia ese escoitar música en galego, que hubo un momento que se colou Pero música en galego ou música infantil? Porque aí, claro, na adolescencia tes como ese salto de ser neno ou nena a ser adolescente, que xa non és neno ou nena. Digo, porque iso noto moito, por exemplo, a hora de dar clase, que sí que hai como en primeiro da ESO ou tal, ainda podes facer cousas un pouco máis de nenos e de nenas, pero despois xa non les vayas por aí porque non les interesa nada. Eles xa son maiores, sabes? Entón hai uns anos que logo hai que recuperar ese... Sí, pero a eles gustalles a música en galego, O que pasa que non teñen acceso a elo, o sea, é como que hai unha desconexión polo que che dicía, non lles chega. Entón, eu creo que é máis por iso, por descoñecemento, que porque non lles guste, porque eu poñelles moita música en galego, gustalles. E, por exemplo, no meu centro, imos facer un festival en marzo, que se quere facer como todos os anos, e van vir Grande Amor e de Ninjures e están todos a tope de fans. Sí. O sea, sí que lles gusta, o que pasa que... E ahora falabas de acceso á música. A música que gravaches ti, tes documentos na casa, me refiro, tes a túa discoteca do que gravaches na casa, e hai plans de compartila, de subila en algún sitio, porque a música de María Manuel e Miguel están. Mira, o que me enseñaches antes o teléfono así, pensei que estaba hablando en directo, non teño nin idea de nada disso. Xurxo non ten tempo, Anxo non sabe, entón non... Pero algo sí que está subido. Sí, algunha cousa, hai pero cosas non en todo. YouTube, por aí, pero... Eu tamén lles poño a María Manuela, por exemplo. Home, espero. Sí, claro. Pois é a miña amiga, Que carai. Bueno, pois eso, que non teño nin... Pero na casa tes material, tes exemplares deses discos. Sí. Moitos gastados, porque eso escoitaba xente, claro. Pero sabes que tamén me fundes facendo tanto, me pedía un disco, pois o levaba. E xa está, e despois quedei sin discos, porque ahora, ainda que queiras gastar 1 millón de euros, non podes mercar un, que non hai, claro. Pero o sea, que temos que apuntarnos, temos que facer algo con este tema do legado. Alguna cosa teño por ali. Algunhas cosas gravaron máis de 2 discos a CDs. Pero que ahora como está todo tan obsoleto, seguro. Eu teño un cuñado que ten todo. Teño un cuñado que calquera recortiño así de meu está ali o marido de Pili, o de miña cuñada Pili. E todo, ten unhas carpetas de bolsos, todo. O sea, que se queredes saber algo, xa vos dou a dirección. Bueno, pues, aí nos queda. O mellor temos un traballillo que facer por aí. Pero eso é unha matada. Bueno, o mellor se pode facer un traballo, hai moita xente aquí, amiga, que, por certo, se queredes aquí aproveitar, ainda que se sei que saberedes máis de María Manuela que a min, ou de Xiana. É que eu, mellor. Se queredes facer algunha pregunta... Ves, como falamos moito, xa non pregunto. Xa saben todos. A mí quería preguntarle a María Manuela si recorda, hoxe estamos en Neda, non? Igual no ano 80, te ubicas en Neda, no ano 80, facendo algo por aquí. Había un local que... Seguro que sí. Dos primeiros pagos aquí, que bueno, de Ferrolterra, el lindo, da Lijador Noble. Che son? Pois o teu marido fixo decoración da barra, pintando por ali. Non te lembras? Pois ti tes cantado ali, tamén, que tes vido. Era por que te lembrabas algo deso. Pois non acordo, porque son tantos sitios, a verdad que sí, que non fun a cantante de máis concertos do mundo, pero non sou, estamos falando de 45 anos, e casi non me lembro eu, Claro, pero non me acordo. Pois sí, bueno, pois que xo recordo eu. Estaba cantando en Neda, ali vai a 200 metros. Eso sí, que sei que cantei en Neda, pero moitas veces. No, pero digo nun chiringuito. El lindo Lijador Noble. El lindo. Que o levaron dos rapaces de Neda, un tal Conoco e un tal Piñón.
E bueno, que tes estado aí e Miguel estivo pintando aquela columna con as uvas que pintaba unha uva e iba a tomar unha cervexa. Non éramos iría a tomar unha tapiña. O que estaba Manolo tamén Non era pintando. gratis, seguro. Lo sí. No, Estabas ti, man. No. no, Bueno, no, era por teño si te estado lembrabas. aquí. E se non te lembras, que sepas que estiveche. Non me lembro, que Se non pena. te lembras, echo Pois recorda a él. dame moita lástima. Que foi que claro, non falamos moito, non falamos prácticamente nada de Miguel, pero Miguel foi na música de Ferrol foi unha figura esencial porque xa dos tempos dos sprinters. Ele empezou a tocar pop. Cos sprinters, bueno, cos sprinters xa en plan máis así de gravar discos e eso, pero estuvo con máis grupos, con máis xente. Que Miguel foi realmente un pioneiro da música en galego e en Ferrolterra, pero Sí, Miguel estaba... E onde íbamos, despois a mellor nos camerinos tocaba, e se empezaban a colar a xente, os mesmos que iban a tocar, a cantar tamén, pois todo o mundo quería estar... Ali había unhas festas nos camerinos tremendas, por exemplo, na Galega, que eu iba máis a Galega que Fraga, que o sei pa. E entonces ali nos camerinos era moito, porque viñan, estuvo cantando con nos hasta... E que pasou despois na Galega? Por que deixaches de ir? exacto. Conta. Pero bueno, eso sí. Pero as cousas malas que pasaron. Pero quería contar unha cousa, que hasta Rocío Jurado estuvo no camerino cantando con nos a Rianxeira. Ostras. Con Miguel. E bueno, pero moitos, non? Pero o pasábamos ben, pero íbamos máis que eso. Pero bueno, despois empezaron a non querer pagar, a non querer todo eso, entonces afastámonos tamén, non queríamos ir, porque había que ir a entreter, cantando a canción que querían eles, a única, e entonces xa nos empezou a tocar o mismísimo. O sea, que había un certo abuso na... Pero a ver, que moito abuso. Pero bueno, conta eso que tan malo. No, digo que despois que deixaches de ir tanto a Galega, Claro. porque xa non te levaban. Bueno, Por me algo. levaban, pero me levaban porque a mellor a cantar unha Claro. canción que eles querían, Efectivamente. as tantas na noite, e pagando unha merda. Entonces non quixemos. Bueno, E por algo que non me acordo disso, que dis. Non por nada en concreto. Digo Ah. que é así un pouco... Era unha eso cosa o que fan con todos, pois facer o boicó, e facer a decir e despreciar, e xa non eres benvida, ou que fora, que non xa era... digamos que o compromiso coa... Claro. Non Pero está moi estuve ben visto moito dentro tempo, da- cando era moi famosa, pois é que me chamaban para todo, para todo. Cando Hasta empezas a ser incómoda, E incómoda, pois, ademais, empezaba, bueno, xa falábamos de cousas, xa non podía ser o mismo que antes, chegar ali e cantar, e xa está, non. Despois era difícil, Bueno, e os discos eran máis incómodos, todo. nese aspecto sí que non cambiou moito, non? Sigue habendo Pero verás ti, o de ser incómodo, Que ben. sí, que sabemos. O de ser incómodo un pouco para os medios públicos, eso sí que non cambiou moito. Non, sigue sendo máis ou menos igual. Eu ve que teño así como unha relación de amor-odio, porque eu traballei na Galega, e entón, como teño aínda moitas amizades dentro, é como que me toleran, sabes? Pero de cando en vez levo así un... mazas. Claro, pero a xente maravillosa da Galega, xa, todos os rapaces. No, hai xente boa e hai xente Pero a xente moi boa moi que non a deixan traballar, que ese é o gran problema. Claro. Falando da galega, por que... De que galega? Da Telega. Da Telega. Porque tío, tens que saber. Ok. Por que cobraban máis a xente que viña de fora bueno. Jo, que os de aquí na que eran os Polo famosos, trato do tren. por que iba a pasar? Eran os famosos, o mismo que pasa en todos. Incluso a hora de xantar. Pois sabía que iban a comer ao Vilas Home, claro, e os e os sabía vellos. que íbamos a pasar pola línea coa bandexa, verdad? Sí. Bueno, a ver, é que xogan tamén un pouco precisamente con que aquí non hai outros medios de difusión da música en galego. Entón, se queres sair na tele ou na radio, xa sabes o que hai. E aos outros non lles facía falta. Viñan porque querían traelos, pero... A cultura galega en os poucos sitios, tristemente, que se programa. Claro. As E promocións... programan a que queren, claro. Efectivamente. Temos aí un monopolio, claro, porque
como que as empresas privadas teñen que ver que sexa rendível. A Claro. música en galego estea Claro. de moda para Claro. daquela ser rendible e daquela ser, digamos, que unha alternativa Pero á por radio iso, pública. eu o que penso é que nos sitios nos que hai cartos públicos é precisamente onde se ten que facer ese esforzo de servir un pouco de escaparate, de que se vexa todo o que se fai. Porque é que hai grupos dunha calidade que dis, é que isto parece impresionante que teñan 2 concertos no ano e que eses 2 concertos que teñan 20 persoas. O sea, é que é pa chorar, realmente. Pero é así. Bueno, pois... Pero isto xa non hai que no pare, hai moi boa xente. É que hai grupazos que Hai non moi se bons coñecen. grupos, moi boa xente, sí. Sí, sí. Pois, Falabas ti dun, que eso quero decirlo. Falabas un día ti en redes de Zabala, por exemplo, sí. que me parece un grupazo. E tamén deberían ser moito máis coñecidos do que son, Sí. por exemplo. Sí, Eles. é un exemplo de grupo que Un exemplo, como moitos outros. que non é pero- difícil para o público No, e ao para mesmo nada. tempo teñen... E son moi bons. Por eso. Sí, sí. Pois con estas Pois vamos. reflexións En vivo. en vivo con público moitísimas temos A aquí Manoliño. Manolo. Quero te preguntar unha cousa. Difícil non é? Por que gravaches o Moniño do Bairro Negro? Ah, pois me encantaba, a min, me Pero- encantaba molar. Como escoitaches eso? Porque gravaches a Seca Afonso e a É que nós Mario Bravo. tiñamos moitos discos de Seca Afonso, cantábamos sempre as cancións. Iso, se cando non nos daba tempo de facer para o repertorio, que cantaba varias, pois cando había unha festa na casa con amigos, con poetas, con escritores, con Alan Bemantes, sempre cantábamos as cancións de Seca. Seca. A Seca coñecí no parque e chamoume moitísimo a atención que tocara cunha piña. Sí, sí. Porque eu ainda non o vin ali con un cesto de cousas para tocar e había unha piña, chaca, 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 chaca. Por certo, falando de eso, hai unha persoa de aí de Portugal que está facendo unha recolección de Seca Afonso en Galicia e pregúntame seguido cando tocou o Seca Afonso no parque, porque non hai documentación ninguna, nin no Concello, nin tal. Non. Non. E iso foi no 79, entendo eu. Eu penso que sí, mas... Nas festas e como non había ni un peso, porque cando se marcharon os fascistas que viera as eleccións municipais, pois deixaron o Concello sin un peso e se colleu cartos pola rúa Para pagarlle a él. para pagarle a él. E iso foi no Brau do 79, né? En agosto. Sí, señor. Pois, que E cousa. alguén terá unha documentación. Un maravilloso como él. Hai que Bueno. ver, hai que ver. Pois eso. Pero hubiera habido sin nada, sin cobrar nada tamén. Pois, moitísimas grazas por vir a Peruchela. A vos. Espero que estiverades cómodas e que nada, que moitísimas grazas, que os aprecio moito e que o Moitas público da gracias a ti, de Peruchela verdad. Estou contenta de ver a toda a xente que coñecía que queda.